facer un pouco hincapié en que realmente a categoría Benxamín a nivel de selecciones quizás esa categoría máis difícil de ter un xogador convocado, porque o Campeonato de España participan todas as comunidades autónomas, cosa que noutra categoría non sucede, un pouco pola disyuntiva que hai entre as diferentes federacións, entre a Federación de Fútbol e a de Fútbol Sala. Na categoría Benxamín eso non pasa, de feito Antón seguramente pudo comprobar como ali había nenos de todos os sitios, pasar ese corte nunha comunidade autónoma como a galega, que ten moitísima tradición de fútbol sala, moitísima licencia, xa é un dato importante. Logo, ainda por riba, ter a sorte de poder xogar o campeonato. Por exemplo, o ano pasado tivemos aquí a Edu, e viu como su campeón. Este ano, pois, bueno, volvemos a ter un representante da nosa vila, neste caso Antón, ca dificultade de volver a ser seleccionable, ca dificultade que conleva en sí o Campeonato de España, e volve como campeón. Por iso quería aclarar que a categoría Benxamín realmente é unha categoría un pouco diferente, non, o resto. E agora sí que é certo que me gustaría, pois, bueno, que Antón nos contara un pouco, o que nos fixera un breve resumen dende todos eses adestramentos, que supoño que haberán sido 4 ou 5, non, polo menos, 3 ou 4, onde se desenvolveron un pouco, pois, cantos rapaces. Ponte la medalla, está aí la medalla, ponte aí a medalla. E despois... De Madrid, quen foi? Como de Madrid? Despois, Eliminaxe de Madrid? Asturias. Esos son amigos, esos son da errada, non? Esos levaban... No, a final foi con Asturias. Sí. Claro, a final. Sí, esa foi a final. Sí, porque... E aí como foi? Bueno, foi máis complicada. Sí? Canto? 5-3. Ganamos. 5-3, pero hai un gol voso final, non? Ou como foi? Moi emocionante, entón. No, cando meteu Iker co porteiro xogador deles. Sí, porque hai o descanso que ia des 2-1 gañando, me parece, non? Gañaba desde 1. Cal era a selección así máis forte? Tiveche a oportunidade de ver máis partidos ou... Sí. E que selección chamaba máis atención? Aparte, naturalmente, a campeona, que foses cal así máis ou menos? Asturias seguramente tería, non? Bo nivel. E Madrid? Castilla-La Mancha. Castilla-La Mancha. E recordas algunha parada que fixeras así importante? A ver, como foi? Como foi? A ver. Non sei explicar. Un dianteiro, colle un dianteiro destos, a ver. Un dianteiro destos, que lle meter a uña ou algo así, como é? Como foi? A ver. Non sei, a No, ver. Un man a man. Un man a man? Entraba el solo? Sí. En onde estaba a defensa entón? Non estaban eles, senón xa non deixaban, non? Supongo, non sei. E a sacache? E como iba? E que partido foi? Contra Castilla-La Mancha. Moi ben. Entón, eso... aparte deso, algunha cousa que recordes de algún partido, algo que vas a contar a teus fillos? Unha bronca que me... Unha bronca? Algo hai aí, algo hai aí. Unha bronca. Quen foi? Quique. Quique, que era? O adestrador. O entrenador. Que fixo? A ver, que... En que se equivocou o entrenador? Non, pasou o tempo de saque. Amigo. Porque non se desmarcaba. Cantos segundos hai para sacar? 4. 4!